A cabo que se faga na nosa cidade. Rubén Engroba, da Asociación Cultural Sagrado Corazón, don Julio Bernández, presidente da Federación Gallega de Baloncesto, e don Javier Arias, delegado en Lugo de la Xunta de Galicia. Muévete para allá, Rubén, déjame aquí a... Ponte aquí, ponte aquí, ponte aquí. Déjame aquí a... Vale, vale. Tenéis que dar al botón rojo. Bueno, esto pasa porque non practicamos antes, non por outra cousa, eh? Graciñas aos tres por estar aquí. É un honor estar na túa casa, que nos acollas deste xeito, a toda a xente que está aquí darlle as grazas. Haberá neste acto moitas cousas, non somente baloncesto, sino cousas que tocarán, espero que o corazón de algún dos presentes. Ese é o noso desexo. Javier, moitas grazas por estar aquí. Bueno, un placer estar hoxe aquí con todos vos neste fin de semana que Lugo está a reventar. Temos a Copa Galicia, que é o evento principal e que nos reúne aquí hoxe, tamén o Caudal Fest, e creo que a cidade o está vibrando, creo que este fin de semana é espectacular. E dende que os irmáns Engroba pois, plantexaron a posibilidade de facer por segundo ano consecutivo, tamén o ano pasado pois, axudamos pois a traer esta Copa Galicia en colaboración coa Federación Galega, que agradezo a presenza do seu presidente de Julio tamén no día de hoxe. A verdade é que nos puxemos a traballar, foi creo que todo moi rápido, creo que Julio poderá contar despois ao mellor os problemas que tivo en Coruña en Lugo, a verdade que son todo facilidades en este sentido, pois moi contentos de que esta Copa Galicia esté aquí, moi contentos tamén de que estemos pois, en esta xornada de descanso de intermedia entre as semis e a final, pois con esta posibilidade de compartir e tamén agradecer a aqueles pois que demostraron pois a súa pasión, o seu amor polo básquet, que creo que aquí compartimos todos que estamos neste salón de actos, pois o compartimos todos. Sen dúbida ningunha. Presi, benvido a Lugo novamente unha vez máis. Cantas Copas Galicia levas contigo? Pues esta es la, bueno, como presidente, dos como entrenador y como jugador, muchísimas más. La verdad que desde las primeras ediciones ya tuvimos el placer de disfrutar tanto en la cancha como en los banquillos de esta competición que fue novedosa en su momento, que en algunos momentos en un principio casi era obligado, porque dependían las subvenciones de que se jugasen y todo esto, y antes tenía un matiz un poquito más de promoción de la actividad deportiva y se llevaba a localidades que se entendía que era bueno la promoción del deporte allí. Durante muchos años, bueno, claro, al tener un conocimiento palpable de todo lo que acontecía, bueno, me di cuenta que muchas veces la Copa Galicia no tenía la importancia que debería tener, porque al llevarla he visto Copas Galicia con 300, 400 personas, y uno de mis principales objetivos fue el que el baloncesto y la Copa Galicia tiene que ir a la ciudad que mejor lo acoja y que más Lugo, gente pueda tener. Obviamente, Lugo, ¿no? Obviamente, en mi mandato, que llevo 2 años, las 2 veces ha venido aquí. Ciertamente, tal como decía Javi, este año se contempló la posibilidad de hacerlo en Coruña, pero bueno, distintos problemas llevaron a que, con la insistencia de tanto de Rubén como de Óscar, de volver a traerlo aquí. La verdad que en principio no nos parecía, digamos, ético el repetir en 2 ocasiones, pero visto el éxito del año pasado, bueno, la verdad que tratar con ellos es sumamente fácil y creo que llegamos a un acuerdo en 10 minutos. E no teu caso, Rubén, foi de súbito, non? O arreglo, o arranxo para facer a Copa aquí. Sí, bueno, despois do ano pasado, Julio sabía do noso interese en volver a repetila, porque Lugo é unha cidade de baloncesto, Lugo é unha cidade de Breogán, entonces sabemos o éxito que tería en canto a asistencia de público. Entonces, bueno, como ben di el, tamén nós éramos conscientes de que era complicado volver a facer un segundo ano consecutivo na mesma cidade, pero cando xurdiu a posibilidade, falamos Julio máis eu, pois eso que dice eu, que dice Julio, en 10 minutos puxemos a funcionar un pouco tamén gracias á Xunta de Galicia tamén, que colaborou con nós para poder financiar todos os gastos que hai que asumir. Puxémonos en marcha e penso que está todo indo moi ben. Ademais, esta actividade extra pois tamén lle dá un caché grande a nivel organizativo e estamos moi contentos á espera de que mañá haya moita xente na final e sexa un éxito deportivo. Gracias, Rubén. Xa para rematar, Javier, o ano que vén? O ano que vén máis. 2 en 3 ou non. O ano que vén máis e todos estamos de acordo, pero bueno, o ano que vén podemos decir que pode haber sorpresas, non podemos adiantar aínda nada, estábamos aquí, bueno, en conversas, pero vamos, pode ser unha edición especial. Podemos falar de que va a saltar o charco ou non? Pode ser unha posibilidade. Estamos aí falando coa federación, está, bueno, o presidente pois falando con Julio para ver a posibilidade de ese salto de charco, como dis, pero vamos, eso aún está pois, véndose, vendo as posibilidades e a organización como pode ser, non? Pois quero daros aos tres as gracias por estar aquí, na vosa casa. Imos seguir co outra actuación do grupo Nubeiro. Neste intre van a tocar unha xota de Lugo e de Taboada Unidas. Moitas gracias aos tres, de verdad. Gracias. Moitas gracias. Bueno, pois continuamos. Vamos a facer un pequeño viaxe no tempo, ímonos ao pabellón municipal. E si se escoita o número 14, obviamente, do Breogán, Suso Fernández A Lenda, por favor. E nos partidos apurados, cando había que contar ben os tempos, as xugadas, o minutaxe dos 30 segundos daquela época, tiñamos en Lugo un que estaba adorado polas peñas, que se chamaba o Maestro. Tito Díaz, non? Tito Díaz. Pois estas dúas persoas, además de ser xente lexendarias casi xa dentro do baloncesto, son dous dos que gañaron a primeira Copa Galiza, que logo na tertulia de prensa iremos a falar sobre ela tamén. Pero creo que desa Copa Galicia teréis algunha lembranza, sobre todo o tema, antes non deportivo, senón o tema do tempo, non? A nevarada que había alí. Sí, foi unha Copa Galicia que se xugou, creo recordar, que en inverno, no Barco de Valdeorras, chegamos de milagro, porque había neve, non foi doado chegar, non? Sí, é unha Copa Galicia pa historia. E en canto ao partido, Suso, que lembranzas tes? Está bien, non? Sí. Home, yo lo único que recuerdo que fui un privilegiado, porque lo vi en primera fila. <laughs> Es decir, que no rasqué un segundo, con lo cual, pero bueno, no deja de ser algo, un comienzo de algo bueno y que por lo que veo, pues sigue con más, cada vez más tarde. Y encima ganamos, pues fue eso, una alegría. Estos días en redes había o vídeo, un vídeo onde salía Tito recollendo a primeira Copa Galicia. Outra cosa máis no teu currículum. Unha honra. Outra máis. Unha honra poder chegar a xugar no equipo do meu pobo, adestralo, aínda que non moitas veces, pero agora estar na dirección deportiva, non? Unha honra e unha responsabilidade agora máis que antes. Antes era máis divertido, non? A mellor etapa da vida de un deportista é de xugador. Eres máis novo e tes menos preocupacións. Parece mentira, pero fai moitos anos a ti parábante pa saludar cando estabas no coche, non? Sí. <laughs> Sí. Parece mentira. Hai unha anécdota moi xa boa. estaba semilla, non, do baloncesto aquí. Sí, nos anos 80, ademais foi despois da Olimpiada de Los Ángeles, os primeiros anos do Breogán na ACB, na nova ACB, que chegaba despois da etapa de Alfredo Pérez, Seral, Miguel Bourio, que foron os que me engancharon a min ao baloncesto, <laughs> véndoos a eles. Sí, éramos famosos aquí en Lugo. Sí. Eu acordo unha anécdota que decías, que a contei algunha vez, que estaba... E por certo, Tito, perdón, e actores. Bueno, actores somos. Inda este brao pasado, por certo, falei con Antonio Resines, que me chamou. Temos que invitalo a un partido porque quere vir. Non sei se quere vir a adestrar ou se quere vir a vernos, pero quere vir e hai que invitalo. Se ven a adestrar, temos aquí o médico, non hai problema, eh? Sí, non hai problema. Está Miguel Gío. Suso, a túa trayectoria moi longa en Oar e en Breogán, sempre en Galiza. Aínda que hubo unha oferta moi importante que desechaches no seu momento, non? Sí, porque de aquella era outra, no sé, era, como dicen que se, no sé, te encontrabas a gusto, no eras tan profesional como ahora, y aunque fuese una buena oferta, pues no sé, tenías un arraigo. De aquella era en Ferrol, y en Ferrol, pues bueno, viví una etapa preciosa, porque fue ascender desde tercera en 2 años a ACB, hicimos grandes campañas, entonces pues era... Pero no tiene nada que ver con el baloncesto de ahora, eras profesional, pero de una manera mucho más... Era distinta, trabajabas, jugabas, era totalmente distinto. Y luego, bueno, tuve la suerte de venir ese año a primera B con el Breogán, y bueno, yo creo que fue meritorio que un equipo prácticamente con una mayoría de gente de Lugo, sin extranjeros de aquella, claro, era otra historia, pues conseguir ese ascenso tan ansiado y hacer una muy buena campaña al año siguiente, los años anteriores, siguientes, aún con una base también con gente tal, pues creo que es para estar, por lo menos yo estoy orgulloso y encantado, ¿no? Entonces, pues bueno, fueron unas etapas en mi vida, pues muy bonitas, está claro, ¿no? Tito, no teu caso estiveches casi sempre por aquí, pola nosa terra. Sí. Recorrendo Galicia, dando baloncesto a toda Galicia, como adestrador, como entrenador. Parte do ascenso Leyma tamén o terás aquí no corazón, no? Sí. Unha miguiña tamén estará aí dentro. Sí. Sí, curiosamente, os dous últimos equipos no que estuve nos últimos 10 anos son os dous que están ahora na ACB. Estiven 4 anos en Coruña, me trataron de maravilla, teño que decilo, foi unha experiencia inolvidable, estiven encantado alí. Todos, prácticamente os que siguen ahora no clube, son amigos meus, tiven ocasión de estar con eles estes días, estarei mañá tamén, antes de empezar, logo vamos a gañar, que pa eso a xugamos en Lugo. Eso sin dúbida. <laughs> Sí que tiven a sorte de poder xugar ao baloncesto e despois adestrar ao baloncesto e agora dirixir o baloncesto na miña comunidade. Tamén as circunstancias miñas, eu me Me casei, ca miña muller que está aí, nos deu por ter catro fillos. Entón, bueno, eso é unha responsabilidade añadida e, bueno, quería estar cerca, polo menos velos, non os podía ver moito, pero polo menos unha vez á semana. E eso tamén me axudou a decidirme a quedar, pero vamos, eu creo que foi a mellor decisión que tomei na miña vida. Hai que ter un orden de preferencia na vida nas cousas, e entón a familia sempre debe estar por diante do traballo. A familia, os amigos, moitas E os cousas. amigos. Eso é o máis importante. E estas dúas persoas tamén son, como sabedes, daquel equipo da Copa Korac. Da Copa Korac. Que pasaron un mes en Madrid e todo, non? Suso, un recordo da Copa Korac. De la Copa Korac, yo había tenido ya la suerte de haberla jugado sí, Ferrol. En Ferrol con dos ocasiones, aunque no era liguilla, fueron partidos. Y bueno, yo creo que era, siempre digo que era un poco el jugar una liga europea como era la Korac, puede ser, era un poco el premio de un trabajo bien realizado anterior. Entonces, no ibas con muchas expectativas, pero era satisfactorio y bueno, y para nosotros aquellas épocas, pues el hecho de jugar fuera de... Vaya, habíamos ido a Belgrado, habíamos ido, tal, pues, en Italia, en fin, tenía un incentivo. Entonces, es un poco el recuerdo, es la satisfacción de ese premio conseguido, pues, de un buen trabajo anterior. Básicamente es eso, sí. E como se di nestos casos, a bote pronto, non? Unha lembranza da Copa Korac. Bueno, xugar en canchas míticas como era do Ignis de Varese, Estrella Roja sí. de Belgrado, na famosa sala de Pionir, que volvimos sí. hai 2 anos a xugar alí. Estaba exactamente igual, eh? Estaba exactamente igual, cambiou o suelo e un pouco pero por dentro os vestuarios estaba prácticamente igual. E despois que viñeran a Lugo equipos dese nivel, porque a Copa Korac de entón non era BCL de agora. No. Era donde xugaban equipos de moitísimo nivel, eran equipos de primeiro nivel, no? No Varese había xugadores americanos e xugadores italianos da selección. Bueno, acórdome que ese ano fóramos xugar o ano anterior, bueno, a principio de tempada fóramos a xugar un torneo de pretempada a Sicilia. Estuéramos alí xugando 4 días, xugáramos primeiro contra un equipo de Tinxi, que anda por aí tamén. Mandamos un saludo a Tinxi. Que adestraba, e despois fomos xugar un torneo. Bueno, foron unos anos moi bonitos, no? Que un equipo como Breogán quede sexto da liga ou sétimo da liga é impensable, porque por diferencia de presuposto, Lugo, sempre o decimos, é unha cidade pequena, pero unha cidade con moito orgullo. Sí. Nós, bueno, procuramos levar o mellor posible. Non gañamos partidos, pero Os lesiones, o sea, tuvimos lesiones. Tampoco era la pretensión, o sea, ir a más pero también sí. tuviéramos una mala red con lesiones, jugáramos solo un americano. Sí, efectivamente, Manel sí, estuvo lesionado un tiempo, sí. en fin, hubo plantilla pero aún así, corta. había un nivel muy alto. Pero o nivel, sobre todo, moi alto, El sí, grupo sí. que teníamos nosotros. E o mes pasado en Madrid, apetécete contar un pouco como foi o mes en Madrid? O mes que pasamos en Madrid, sí. Bueno, creo que o noso director deportivo está tamén aí, que era Antonio Seral, non? Argallaron pa que xugáramos os 3 partidos fora da casa, fora seguidos, pa aforrar cor. O que pasa que, claro, como eran seguidos e tiñamos entre medias partidos de ACB, pois eleximos ir a vivir a Madrid. Entón nos fomos a vivir a Madrid, alí adestrábamos, íbamos a xugar, fomos a Italia, volvimos, xugamos partido de Liga, fomos creo que a Belgrado, volvimos, e un dos partidos, despois xa volvimos pa aquí, pero pasamos 2 ou 3 semanas en Madrid, Sí, yo lo recordo, sí, efectivamente. Era Gabino Patao, o preparador físico, acórdome de ir a ver un partido do Madrid ao Santiago Bernabéu, porque estábamos no hotel Centro Norte, que está perto do Madrid non é que eu sexa do Madrid, que non son do Madrid, non? Pero bueno, fomos a ver ao Madrid. Non é delito ser do Madrid, non? Unha experiencia. No, eu cada vez son menos de todos. Antes sí que fun moi do Barcelona, pero agora cada vez son máis do Breogán e do Club Deportivo Lugo. E desde a vista dos dous, como persoeiros de moitos anos no básquet, que saúde ten na actualidade o baloncesto galego e o baloncesto lucense? O baloncesto en sí, non os equipos profesionais, sino a saúde do baloncesto galego na actualidade, como vedes? Paso palabra. Claro, o baloncesto me coges. A nivel profesional, seguindo de paso, como está? Tito poda contestar mejor porque No, está máis metido que yo. A ver, o estado de salud do baloncesto galego eu creo que é moi bo, non? En comparación. Temos dous equipos en ACB, temos dous equipos de moi bo nivel en primeira FEB, que é como se chama agora, que xa o demostraron onte nos partidos que nos costou moito aos dous equipos de ACB poder estar na final. Entón, aí hai bo nivel. Temos hai un escalón intermedio que nos falta, que é a LEB Plata, pero logo hai bos equipos na Liga EBA. Nós tivemos adestrando, hai equipos en categoría junior, nós tivemos adestrando a Néstor Viño, que do Ensino, do equipo de Rubén, o que teño que felicitar, por certo, pola organización deste acto e do torneo, a xente que traballa e traballa ben. Bueno, eu creo que Néstor Viño estuvo con nós por méritos propios, non foi unha operación de marketing. É un rapaz que foi chamado á selección española, un chaval que xugou a Liga Sub-22, onte un chaval moi centrado, onte tiven a ocasión de poder falar cos seus pais. Bueno, queremos que haxa futuro en Lugo tamén é un mensaxe, non, do Breogán, que calqueira que faga méritos pode chegar, que o Breogán é un sitio completamente accesible, como pode demostrar Suso, como demostrei eu, e Manel e moitos máis, non? Bueno, e logo tamén hai baloncesto femenino en primeira división. Eu creo que o noso presente é moi bo, énchense os campos, vas a ver partidos de Liga Femenina e hai xente, é verdad que a Liga Femenina non arrastra tanta xente como a Liga Masculina, sobre todo en cidades onde se poden ver os dous, pero, por exemplo, en Vigo, eu adestrei en femenino en Vilagarcía, en Vigo é o primeiro deporte hoxe en día en Ferrol, o que hai que tamén felicitar porque se clasificaron para xugar en Europa, están facendo moi bo traballo. Eu creo que o baloncesto galego goza de moi boa saúde, temos un presidente novo que está traballando con moita ilusión, con moito sentido. Estamos de acordo. E non é por facer a pelota, que eu a miña edade xa non teño que facer a pelota a naide, non? É por decir a realidade. Me parece que o baloncesto galego está en un moi bo momento. Suso, non podo despreciar a ocasión. Mejor. Campeón galego dunha categoría como é a cadete, campeón da categoría de minibásquet, que foi o campeonato de España. Algún consello por rapaces do Estudiantes e do Ensino? Pues que sigan eso con ilusión. Yo sé que ahora las cosas son complicadas, el llegar, porque antes, como comentábamos antes, nosotros ascendimos con mucha gente de Lugo y tal, pero claro, ahora lo que ves que las plantillas, sobre todo a nivel de ACB y tal, que cuántos jugadores nacionales hay, entonces es complicado ahí, pero eso no quita de que, oye, si hay calidad y tal, ojalá, y es tener esa ilusión sin buscarse metas imposibles, pero sí que trabajando y gustando como gusta, tirar para adelante y aprovechar las oportunidades, porque a veces no es cuestión de plantearse. En nuestro caso, Tito, mío, de nosotros, yo en la vida pensé el poder llegar a jugar en ACB, jugabas, pues te gustaba y las cosas pues te van marcando. Y en este caso, pues eso, no perder ilusión, trabajar, que ahora sé que lógicamente las cosas en ese sentido pues se trabaja mucho más profesionalmente, hay buenas tal, y para adelante. Y ojalá tengamos más gente gallega en equipos grandes, ACB, y por supuesto que sí. Claro. E xa para rematar, un vaticinio de cara á próxima tempada para o Breogán. Como? Ou un vaticinio para o Breogán para a próxima tempada, esta tempada. A ver qué dices, eh? A ver qué dices. Te doy la ¿eh? A ver qué dices. A ver qué digo. Hombre, yo lo que espero, vamos a ver, que no sea la tensión que tuvimos el año pasado. Yo sé que es difícil, estoy muy al margen de, porque no sé el funcionamiento, lógicamente Tito está metido en el tema y tal, y sé que es muy complicado para un club modesto como es Breogán, como fue Obradoiro en su momento, en equipos, pues es complicado hacer plantillas y cambiar plantilla de año a año, 8 jugadores, uf, entonces es toda una incógnita. Ahora, yo qué sé, ves los partidos y bueno, pues ves expectativas, ves... Pero bueno, esta ahora es un comienzo, un equipo nuevo, tienes que dar tiempo a ver qué proyección lleva eso y qué... Entonces un poco es lo que le toca a equipos modestos el estar Pues un poco a lo que te salga. Tuvimos 2 años maravillosos, hizo una plantilla, salieron las cosas súper bien, pero eso no es la realidad de un... Estaba sempre aí metido. Claro, eh? Estaba sempre aí. Cando hubo Europa, cando quedamos, estabas aí tamén. Tiven esa sorte, sí. Moitas veces hai que estás nos sitios, tiven esa sorte as dúas veces que Breogán, as tres, porque tamén xugamos unha previa hai 2 anos. Pois eu estaba de algunha maneira dentro. Bueno, se estuvera fora estaría igual de contento, ou máis, porque eu creo que se disfruta máis fora que dentro, no? Dentro estás, bueno, con unha tensión distinta. Pero o Breogán está nun bo momento. Está nun bon momento social, como se ve, calqueira cousa que Moito músculo, non? Que ten social, o nome do Breogán atrae xente. Un día entrei nunha farmacia a pedir unha cousa e me dixo unha das rapazas que traballaba alí: "Tito, aquí cando entramos pola mañá non falamos do tempo, e aquí do primeiro que falamos é do Breogán". Anda. Sí. Pasa moito, non? Hai xente porque o Breogán é un fenómeno social, eso dixen hai pouco, interesa a xente, eso está moi ben, porque o deporte, pa min é unha das mellores cousas da sociedade, non? O deporte, porque ten moitos componentes importantes, unión, compañerismo, gañar, aprender a gañar, que é máis difícil que aprender a perder, pero aprender a perder xuntos. Bueno, eu creo que eso, todas esas cousas son moi importantes. Pois moitas gracias aos dous por estar aquí. Un maestro, unha lenda, menuda verborrea ten os dous o que saben desto. Grazas. Pois esta xente creo que se va indo, pero non sei pa que se van, a verdad, pero bueno, baixade, baixade. Vamos ir chamando, se vos parece, a unha parte noble que imos facer agora. E se vos parece, chamamos a don Javier Arias, a Roberto Anidos, a Paco Basanta, a Paco Trigo, a Elena Candia, que suban un segundiño arriba, por favor. Delante, delante. Javi, toma. Que hai que usar. Que hai que usar ahora inalámbrico. E hai xente por aí que vexo sentada moi cómoda, pero non sei se será pa tanta cousa estar cómodos. Cando teña a pantalla funcionando, Nacho, avísame para poder comezar. Pantalla esa. Está na pantalla. O primeiro dos vídeos que vais a ver aí é algo que nos toca, creo que a todos os estamos aquí presentes, sentimentalmente. Tuvo a delicadeza o señor Ovidio González de acercarse onte ao domicilio de alguén que comenzou dentro de Lugo, algo moi importante dentro da súa familia. Se digo solamente Feás, sabemos de que estamos falando. Antonio Feás, pai, o gran Antonio Feás, fillo, que en paz descanse, e Jacobo Feás, que está aquí tamén. Cando queiras o vídeo, por favor. O noso básquet e que lla entrega como o primeiro dun esta placa conmemorativa a don Antonio Feás, un auténtico símbolo do baloncesto na provincia de Lugo. Don Antonio Feás, esta placa da Copa Galicia de Baloncesto que outorga o noso básquet e que lla entrega como o primeiro dunha gran saga de baloncestistas lucenses. En recoñecemento a toda unha vida dedicada ao baloncesto e que tuvo continuidade en distintas xeneracións, como Jacobo, que aquí nos acompaña e que sigue nunha neta, Malena, que con 15 anos tamén practica baloncesto, que foi un pouco a súa vida, non, don Antonio? Que agradezco mucho la atención que habéis tenido por entregarme esta distinción, pero yo quisiera decir que cuando las cosas salen y salen bien, no se deben muchas veces a una sola persona, sino a la formación de un equipo que con la aportación de las ideas de todos se reúne y se consiguen los triunfos. Yo tuve la suerte de, cuando me nombraron presidente de la Federación de Lugo, que me tocó organizar una Copa del Generalísimo en el año 1964, ya llovió, ¿eh? Sí, algo sí. Y la verdad que fue un acontecimiento que los miembros de la federación lo cogimos con un cariño y resultó un éxito. Se inauguraba el pabellón de los deportes del Parque de Rosalía de Castro. Desde aquella, pues, mi dedicación sí fue realmente ya en una época en que ya profesionalmente yo ya estaba desligado de las canchas, y porque lo dejé a los 23 años, pues realmente nos salió bien y desde aquella empezamos a trabajar, a trabajar, a trabajar y quiero yo también dedicar este homenaje que a mí me extenderlo a los que conmigo, como Paco Basante padre, como Jorge Chao, como Paco Martínez, como Javier Fernández, que de aquella nos juntamos y que Palabras maiores no baloncesto lucense, eh? Y que tal, pero son 80 años los que sinceramente yo llevo con el baloncesto encima. 80 y los que Dios me dé. Pois o dito, don Antonio, vamos a enseñar a placa. Un placer e unha honra que eu fora quen lle entregue esta placa a vostede en nombre do programa O Noso Básquet e da organización da Copa Galicia de Baloncesto. Un auténtico placer e un reconocemento ben merecido. Muchas gracias, David. Ovidio González. Por temas emocionales le costó bastante hacerlo, pero gracias, Ovidio, por llevarlo a cabo. Muchas gracias. E vexo que por aí está sentado alguén que tiña un pub fai pouco, un tal Juan Corral. Juan, vamos pa allá, vente, anda. El delegado de la Xunta de Lugo, Javier Arias, le entrega la placa a Juanito Corral, con esa sorpresa. Esta mañana recibí una llamada que me ha alegrado el día. Era pa decirme que a Juan Corral le hacían un homenaje, que había una gala del baloncesto en Lugo y que había muchísima gente del baloncesto. Nada, decirte, Juan, que enhorabuena, que lo mereces, todo esto y más, que ha sido para mí todo un honor formar parte de tus jugadoras y que gracias a ti he llegado, pues, a estar en la selección, a ir a la NBA y todo un poco de tu mano. Muchísimas gracias, disfruta el día. Aprovecho también para saludar a Manel y a Tito en mis etapas también como entrenadores los dos, que me han dicho que andabais también por allí. Y nada, un fuerte abrazo a todos, disfrutad del baloncesto y os echo mucho de menos. Aquí tengo mi camiseta, mi primera camiseta como profesional del Ensino, y he ido corriendo a descolgarla porque merecía la pena para grabar este vídeo. Pues nada, Juan, disfruta, te quiero mucho, enhorabuena, merecidísimo esta placa y este. Muchas gracias a todos. Fantástico. Bueno, me alegro mucho de que sigáis vivos porque muchos ya murieron, ¿eh? Entonces, y lo digo con el corazón. Entonces, mira, los que seguimos aquí, pues seguir de fiesta, en el pub, que ahora está mi hijo, está de puta madre aquello, ¿eh? Y por favor, seguir viniendo al baloncesto, animando y... Gracias, Juan. Moi grande Juan Corral. E se non me equivoco, si alguén hai en España que iguale a un tal Rudy Fernández e iguale a un tal Juan K. Navarro, en anotaciones é Alfredo Pérez. Alfredo viene como si viniera de comer hoy a mediodía despistado. Roberto Anidos le entrega su placa porque la tienes más que merecida. Muchas gracias. Máximo anotador en dúas ocasións. É unha das pedras na que se forma o actual baloncesto en Galicia. Alfredo Pérez. No, no, no. E a cousa vai indo, vai indo, vai indo, e nos imos polo número 14. Suso, xa decía pa que baixabas, non sei pa qué. Vamos pa lá. A lenda Suso Fernández, que non era somente un gran defensor, en Ferrol foi un gran anotador. Resiste, resiste. Que non os conocéis de nada. Francisco Jesús, Jesús Francisco. Ai, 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 ai. Hola Suso, hola a todos. Hola Suso, hola a todos. Nada, mi más sincera enhorabuena por este merecido reconocimiento. Primero por ser un excelente jugador y segundo y más importante por ser una excelente persona y un excelente amigo. Nada, mi más sincera enhorabuena y un fortísimo abrazo para todos, especial para Suso. Home, unhas palabriñas, veña, que xa estás jubilado, veña, ho. Home, realmente esto es una sorpresa, está claro. Pero bueno, es bonito que después de tanto tiempo y que pasa lógicamente el tiempo para todos, pues que haya reconocimientos de esta, bueno, un reconocimiento así, pues te llena un poco de orgullo. Y bueno, y es de agradecer. Estoy nervioso, parezco un crío, la verdad, parece que era la primera vez que cojo. Gracias, gracias. Xa decía eu pa que se sentaba esta xente, se non ten sentido. Este acto, si non lle damos a Alfredo Pérez algo, dalle un algo ataque ao corazón. A Suso tamén, pero si estamos merecendo. Señor Dez, Tito Díaz, por favor. Dende os Maristas ata chegar a ser o director xeral deportivo neste Inter do Breogán. Muy merecido. Preguntaredes por que lle dá Paco Trigo, non, a placa. Desde xovenciños en Ribadeo, en Villagarcía, unha vida casi casi en común desde pequeniños. Don José Antonio Díaz, grandísimo actor, pero mejor base y mejor jugador de baloncesto y entrenador y ciudadano de baloncesto que te queremos mucho. Nada, pues aquí Anicet Drama, ya sabes, desde las murallas de San Froilán y del Arde Lucus, siempre habrá esa rivalidad entre el Luar de Ferrol y el Breogán de Lugo. Así que a pesar de eso, ya sabes que te tenemos muchísimo cariño, yo tengo mucho cariño a ti personalmente y que siempre que nos veamos ya tendrás un gran abrazo de oso de mi parte y que lo que es esa rivalidad nuestra, ya sabe que siempre el Oar Ferrol va a ser el equipo del corazón de todos los gallegos casi, ¿vale? Pero el Breogán de Lugo también. Tito, un fuerte abrazo, así que ese pequeño homenaje en estas épocas de Copa de Galicia, pues que lo disfrutes en familia, que siempre estarás en familia entre nosotros. Abrazos, Tito. No te escapas, ¿eh? Bueno. Muchas gracias a Anicet. Yo creo que es un buen mensaje este, ¿no? El OAR y el Breogán, rivalidad, pero dentro de la pista, fuera de la pista, mucha amistad. Lo que debe primar en el baloncesto. A mí el baloncesto, si me dio algo, fue amigos y conocer el mundo, que sin el baloncesto probablemente no hubiera tenido ni vivido las experiencias que tuve. Muchas gracias, porque cuando ya estamos en una edad, pues que te reconozcan y recordar a la gente del baloncesto, que reconozca a la gente del baloncesto, es muy agradable. Yo dediqué mi vida a esta profesión sin querer, no tenía pensado, pero bueno, fue viniendo, empecé como jugador, luego entrenador y acabé como director general y ahora director deportivo, sin querer, pero estoy muy orgulloso porque el baloncesto fue mi vida, me dio muchas cosas y, como decía Juan hace un rato, debemos sentirnos felices de estar vivos y de tener tantos amigos y haber vivido tantas experiencias. Yo les recomiendo a los niños que sigan haciendo baloncesto, pero que estudien, porque en el baloncesto arriba llegan muy pocos. Estudiar y disfrutar del deporte. Y seguir al Breogán, por favor, que este año necesitamos a todos más que nunca. Así que muchas gracias. O seguinte homenaxeado é unha persoa que sin ela sería imposible que os xogadores salían ao campo moitas veces. E pa facer 5 ou 6 libros, polo menos el, tanto da xente do Breogán como da xente do Xuncas no seu tempo, logo do Ensino. Obviamente, Miguel Giao. Entrega a placa Elena Candia. Bueno, es una sorpresa que no me esperaba. Me dijeron que tenía que venir porque era Un foro de baloncesto e donde hai baloncesto pois sempre me gusta estar, pero bueno, non me esperaba esto, la verdad es que es una sorpresa enorme. Daros las gracias a todos y lo único, pues que siempre, en todos los años que he estado ahí, siempre he intentado hacerlo lo mejor posible y atender a todo el mundo lo mejor posible y con eso me quedo. Y toda la gente que he conocido, igual que decía Tito Díaz, y tanto directivos como jugadores, como entrenadores, y el orgullo de haberme llevado bien con todo el mundo y hacer feliz a la gente en lo que he podido. Y nada más, muchas gracias. Muchas gracias, Miguel. Antes de rematar esta parte de homenaxes, queremos saudar a dous equipos que o fixeron moi ben durante este ano, esta tempada. O equipo do Ensino Cadete, que chegou ao Campeonato de España despois de ser campeón galego. Temos a representación con Chei, con Julián, con Néstor, Pablo, Carlos, Miguel e Pablo Granseiro. O ano que vén máis. E aos peques da historia, o minibásquet. Menudos partidazos botáchedes, esta tempada pasada. E este ano máis. Saudamos a Cortizas, a Bruno, a Diego Díaz, a Hugo Morales, Mateo, Guille e Manu Real. E nos homenaxes, como en todo, os últimos non son os peores, a veces son os mellores. En este senso, unha persoa que toca moito o corazón, no meu caso, Víctor Varela. Adestrador dun Xuncas tremendo, subcampeón de Liga, subcampeón de Copa, con plaza para Europa, xerente do DIC Breogán, o que fai o guiño actual o Leite Río Breogán na súa camiseta, e un dos liantes pa que haxa a ACB, Víctor Varela. Entrega a placa a Sergio del Pon. Temos un pequeño recordo para el dunha ex xogadora que creo que coñecedes todos os que estades aquí presentes. Hola Víctor, enhorabuena por ese merecidísimo homenaje y muchas gracias por esos 2 años que pasamos juntos, de los que aprendí tanto de ti. Espero que estés muy bien y que estés disfrutando tanto del baloncesto como sigo haciéndolo yo. Un beso muy fuerte. Evidentemente no contaba estar aquí. Ya en la puerta vi que había algo para el tema Xuncas, porque había varias jugadoras. Es verdad que estuve en muchos sitios porque soy muy mayor. También es verdad que he admirado a algunos de los que están sentados ahí, que fueron, no quiero dar ningún nombre, pero fueron los primeros que nos enseñaron baloncesto en Lugo, bueno, a los de mi edad, claro. Y de alguna manera ver que el baloncesto está vivo, que el Breogán está vivo, que la federación está viva, que el Breogán está socialmente asentadísimo en la ciudad, como no puede ser de otra forma por los, no sé si son 50 o 50, no, 50 escasos, bueno, 50 años de historia prácticamente. Y bueno, agradecer a los organizadores el tema y solamente una reflexión, en mi caso concreto, un preparador físico que tuvo Breogán y Xuncas, que no está aquí presente hoy, que era Hilario Armesto, Decía que el nivel de velocidad de un equipo se medía por el más lento, lo cual realmente es cierto. O sea, el quinto hombre era fundamental muchas veces para que se pudiera hacer canasta por la lentitud de un quinto hombre contrario, ¿no? En todos los sitios donde estuve, el nivel de velocidad se debía medir por mí, porque realmente siempre tuve la enorme suerte de estar rodeado de gente de muchísima valía en todos los terrenos deportivos, organizativos, en fin, falta muchísima gente, es lo que más echo en falta en el baloncesto, y desde luego la admiración no ya por Bonnie Heuer, sino por el grupo que formaba, por el equipo, o en el Breogán en épocas tremendamente difíciles, o sea, llegar el mes de febrero y no tener para pagar, por decir un caso, pero bueno, irse salvando como se podía y ver con orgullo pues que esto sigue vivo, que no hay que aspirar en la ciudad a que los chavales sean internacionales, lo que sí que hay que aspirar es que haya una buena vida deportiva y luego pues ver a la gente, a todos los amigos, esto me parece extraordinario. Simplemente agradecerlo a la Xunta, a la Federación Gallega, en este caso a Arias, a Rigui, en fin, a todos vuestra presencia. Oye, se acabó. Vale, muchas gracias. E mentras imos formando a mesa de prensa, os que van a ser un pouco, xa veremos ca agulliña como vai a cousa. Temos a actuación de Nubeiro co último solo tema, o último deles, perdón, Rumba dos cinco mariñeiros. Gracias, Nubeiro, por estar aquí Son Galego. Moitas grazas. Moitas gracias. Nubeiro Son Galego, moitas gracias por acompañarnos na tarde de hoxe. E agora imos ca parte de reflexión e máis cousas. Os presento ou non fai falta, a Ovidio González. Moi boas. De San Roque, de aquí de Lugo. Extramurallas, sí, do barrio de San Roque de toda a vida. Paco Basanta, un aplausiño tamén, non digo eu. Sergio del Pon, da zona de Quiroga, tamén de aquí. Son de Quiroga, non da... E don Roberto Anidos, desde a Coruña. Boas. Creo que isto merécese un comenzo da primeira tempada, con antes fixen referencia con Tito Díaz, aquela nevarada tan grande no terceiro partido. E se que alguén se abre a falar antes porque hubo terceiro partido. Empezamos forte xa, veña. Bueno, aí me imagino que aquí hai algún abogado na sala, non? Quería saber cuándo prescriben as falcatruadas, non? Da primeira Copa Galicia estivo amañada. É dicir, non era unha final, era un play-off ao mellor de tres. Vamos a empezar ben, non? Quer dicir, vamos marcando o nivel, primeira Copa Galicia amañada. A ver. O listón xa está aí, esto bueno, pa arriba a ver, todo. Déixame acabar, por favor. É dicir, era o mellor de tres, entonces xogaban a Obradoiro Breogán, primeiro partido en Santiago, ganou Obradoiro, o segundo partido en Lugo tiña que perder Obradoiro. Por qué? Porque tiña que haber un terceiro partido. O motivo, que había que inaugurar un pabellón. En donde? No Barco. E si vades á época, ano 86, e vades á hemeroteca, podedes ir á do Progreso, que aínda fai uns días que a vin, había un montón de autoridades naquel partido, o partido da neve entre o Breogán e o Obradoiro. Entre eles estaba o presidente do Parlamento de Galicia. Temos 20 minutos nada máis, eh? Que era o señor Tomás Pérez Vidal. Era do Barco, e había outra xente por aí metida, en fin, que foi unha situación que despois conocimos co paso dos anos e que en boa lid, gañou o Breogán na final por, creo recordar, por 3 puntos. Para xustificar unha derrota do Obradoiro contamos aí un preámbulo tremendo, pero bueno, primeira Copa Galicia, primeiro título a bordo e outra cousa. O noso historiador en Lugo de básquet, Paco Basanta. 14-10 neste intre, non? Que lembranzas tes máis subliñadas, máis significativas, digamos? Daquela primeira final me acordo que comentaba Tito os problemas que tivemos pa chegar ao barco de Valdeorras cos problemas da neve, non? E a Lugo ás 9 da mañá, non? Do día seguinte. E a Lugo o día ás 9 da mañá do día seguinte. Sí, bueno, nós si o equipo nos viñemos esa noite, pero O equipo... Pero foi o que máis podo lembrar desa... Bueno, logo xogadores, evidentemente, o que decía antes Sergio, non? Que se xogou o mellor de tres partidos, que se alongou hasta o principio do ano seguinte, non? O sea, entonces... Os equipos volveron a... Porque eu, e o vídeo tamén, aínda que non o quero recoñecer, volveu no autobús do Obradoiro. Volvemos para Lugo e para Santiago. Á 1 da mañá, que se ceou no barco, se tomaron a decisión de que se podía vir. E eu sempre teño a imaxe de Art Hussey, que estaba ceando donuts. Era curioso alí no restaurante que estamos, no barco de Valdeorras, e eu creo recordar que chegamos a Santiago eran as 9 da mañá ou 10 da mañá, porque viaxaba no autobús o que era presidente da Federación Española, Pere Alsús, que despois ya xogou tanto a Breogán como a Obradoiro como a OAR, cos famosos tres ascensos prometidos cando se estaban xa patados dous por parte da Asociación de Clubs, non? Entonces decidiron que en vez de ir directamente a Santiago había que deixalo no aeroporto, o autobús meteuse por Sigüeiro, e hai unha ponta alí, era no medio de Sigüeiro, alí se atravesou o autobús e alí quedamos media mañá hasta que nos viñeron a rescatar. Esa é a maior anécdota da Copa, que a tele, ademais, o iba a dar en directo, non se pudo dar en directo porque a Guardia Civil tivo que ir a rescatar Non son os tempos de ahora, é dicir, había un sistema de enlaces que se poñían no monte para poder mandar a sinal desde o barco a Santiago, e a Guardia Civil tuvo que ir a rescatar aos compañeiros da tele, os técnicos de enlaces, porque quedaron atrapados. Entón, gravamos o partido e o día seguinte Pero moi xusto, porque seguía prácticamente intransitable todo, pois emitiu, creo recordar, ás 7 da tarde en diferido. Ese partido que vedes por aí rulando e tal, ese partido non foi en directo, foi en diferido. Ovidio, veo que tes aí unha chuleta razonable, non? Sí, eu como dixo Tito antes, vamos cumplindo anos e a memoria, eu vou ao fijo, eu anoto o papel e tiro. Ese foi a primeira Copa Galicia, quer dicir, e eu da Copa Galicia quédome con moitos aspectos de, bueno, non deixa de ser a festa do baloncesto galego, a máxima expresión, despois veo a Copa Femenina tamén, que ten a súa trascendencia, e, bueno, para min foi unha honra transmitir moitos partidos da Copa Galicia polo sentimento de país e por levar o deporte en galego, por todo o que representou, non? E porque sempre, aínda que sexan partidos amistosos, non de competición, sempre hai rivalidade, unha rivalidade que veu marcada. Breogán sempre estuvo máis ou menos neses tal. Tuvo rivales ao ar, tuvo unha época que Ourense tamén estivo aí moi potente, moi tal, tamén Coruña tuvo incursións, e bueno, sempre hubo esas rivalidades, esos piques, esas cousas, e bueno, sempre foi unha auténtica festa e se viviu como tal, coa rivalidade, porque evidentemente tú ahora non queres perder co Obradoiro, mañá Breogán non quererá perder con Leyma, Leyma non quererá perder co Breo, e esas rivalidades están ben. No teu caso, Paco, a partir do Barco veu Pontevedra, donde seguiu ganando Breogán, logo entrou o Ar Ferrol a ganar varias delas, ata chegar o momento que entrou xa outra vez Ourense, que falaba el, Básquet Coruña nunha ocasión, lembremos que ganou tamén. Os sondeos do norte era en aquel momento. E despois, a partir de aí, bueno, empeza xa un pouco o tema Breogán Obradoiro, non? Como valoras esta Home, esta secuencia no o primeiro que valoro es que todos estos anos hai un factor inamovible que é Breogán. Como dicía Ovidio, Breogán sempre está aí como referente, non?, do baloncesto galego, a veces bueno, pois con Obradoiro, outras veces co Ar, outras veces co Caixa Ourense, ahora Leyma Coruña, pero sempre aí, non? Entonces a mí eso me paréceme moi importante, non? Porque implica o que realmente é o Breogán a súa traxectoria ao longo de todos estos anos. E despois tamén a Copa Galicia, non? A mí paréceme que durante moitos anos non todos os clubs tiveron o respeto que se debe de ter por esta competición. Estamos todos de acordo que todos traballan, todos os clubs, o seu obxectivo é evidentemente a competición, non? O Breogán non descender, o Obradoiro este ano a ver se ascende, pero penso que, como pasa, bueno, pois noutras comunidades, a Copa Galicia non tivo sempre ese respeto e os clubs deberían ser os primeiros en telo, non? Entón, creo que se está facendo un bo traballo dende a Federación Galega. Animo a seguir facendo este tema. Tamén animo que os clubs realmente potencien, porque isto realmente é bo, non? Ter unha competición propia. E xa aproveito que está tamén o presidente da Federación, que levamos unha semana así que falamos máis que outras. Non estaría de máis tamén recuperar o que foi, o que é a selección galega, aínda que seña de vez en cando, pois para xogar algún partido, facernos ver e dar tamén unha motivación especial aos xogadores da nosa comunidade que están por aquí, non? A mí. Riqui, sí, unha anotación do que decía, que falaba das incursións e que o Breogán sempre estuvo aí, hai que lembrar tamén que desde 2009 o Obradoiro gañou 8 finais consecutivas, conseguiu 8 títulos consecutivos. E tampouco hai que esquecerse de outros equipos que tamén estuveron na final, non só foi Ourense, Santiago, Ferrol e Lugo. Se non me equivoco, Coruña co Basquetmar estivo, Vilagarcía creo que tamén, Pontevedra, penso que o Rosalía tamén del Pon, pode ser. En Non sei, non me Final non. No. Sí, pois no. O que decía antes, retomando un pouco, antes decía Julio, de presidente da Federación Galega, de levar ahora a Copa Galicia a sitios como Lugo ou como pudo ser Coruña, o que pasa que Coruña non chegou a bon porto. Ao principio da Copa Galicia foi tamén, a ver, que nadie me interprete mal, no finales dos 80, a principios dos 90, na Xunta había moita pasta e se empezou a construir os famosos pabillóns pequenos en todas as vilas, en todos os pueblos e tal. E entonces a Copa Galicia ía un pouco coa inauguración, volvo a repetir, de pabellóns. Algúns deles eran bastante lamentables, no sentido de que eu recordo ao lado de Santiago chegaron a un partido de Copa Galicia, non me acordo o equipo que era, e chegaron os americanos e dixeron que non xogaban porque o piso era de cemento. E entonces, daquela, a Copa Galicia, agás a final, que pois, intentaba levar, pois eu recordo ao Barco, no Carballiño, Pontevedra, creo que por Carballo, fixemos algunhas finais alí. Eu creo ao principio era un pouco, porque daquelas a federación, eu creo que estaba, non o quero dicir, pero como un tanto politizada no sentido de que iba da man da propia Xunta, que era o lóxico, porque non tiñan un duro, non? Entonces, naqueles momentos tamén foi importante o da propia Copa Galicia para levar o baloncesto a localidades pequenas e, sobre todo, con motivo de inaugurar pabellóns, porque se vos facedes un reconto, eran pabellóns, ademais, que todos eran un pouco tamén multiusos, non? Por exemplo, no meu pueblo en Quiroga, o pabellón durante a Semana Santa non se podía utilizar para xogar a baloncesto, porque era a feira do viño, entonces aproveitábase para facer a gran comida, non? Tamén, entonces tamén tiñan ese aspecto social. Home, claro, pero va, imos seguir. Roberto Anidos é un dos que as últimas Copas Galicia estiveches en todas elas traballando. Estamos falando de temas e tempos anteriores. Sí. Estou a pensar que vou a falar moi pouco este ano con esta xente, no programa. <laughs> Bueno, en realidade estades a dicir esa eterna loita, no, entre Obradoiro e Breogán. Sí que é certo que o Breo sempre está aí, que o decía Paco. Os clubes, o baloncesto é cíclico, a vida deportiva queima moito. Se vedes esta xente que son auténticas lendas, ao final se quedan cos amigos, se quedan coa parte humana do baloncesto, non? Eu sempre digo que o baloncesto profesional que non é bon, non é bon pa saúde. <laughs> Entendo que isto da Copa de Galiza é un evento que ten que perdurar por sempre. Eu sempre cando vou a outros sitios polo baloncesto vexo que ten con moita honra aos vascos a súa copa, aos andaluces a súa copa, xa non digo cando vas fora, os griegos, os turcos, e creo que nós temos que defender a nosa patria, que temos que defender a nosa terra, e os que estamos co baloncesto, pois o sabemos facer así. Entón temos que loitar porque a Copa Galicia que perdure por moito tempo. Esta Copa Galiza, Paco, une, non? Une moito. Si, une a Copa Galicia. Nesta época une moito, non? Últimos anos, outra vez. Está en todas as épocas, perdón. Agora sí. Digo que evidentemente une como une sempre o deporte, non? Decía antes Tito, estou completamente de acordo. É unha cousa, pode ser unha rivalidade deportiva, pero evidentemente que haxa un fin de semana donde o baloncesto galego, tamén hai que falar da Copa Femenina, evidentemente, pois teña un lugar de encontro, de reunión, a min paréceme realmente positivo, non? Un xeito de achegarse todos, de recoñecerse, al fin e ao cabo o baloncesto é isto, non? Como, bueno, xa dixeron outros, até os que temos unha edade, eu agora estou mirando pa aquí, non? O baloncesto en Lugo, cando se leva tempo, non só é o que vives, é o que une, é o respeto a toda esta xente que hoxe estou vendo aquí, é xogadores do Breogán, é xogadoras do Xuncas ou do Ensino, es adestradores, es directivos, canta xente pasou durante todos estos anos para que hoxe estemos falando do Breogán, para que o Breogán este onde está, e para que aínda nos preguntemos se isto merece a pena, non? O sea, eu non entendería, creo que a miña vida e moitos dos que estamos aquí, se non fora para o baloncesto, e antes lle preguntabais aos rapaces que deben de facer, pois aproveitar isto. A amistade, a educación, a deportividade, isto é realmente o que deixa o baloncesto e, por suposto, a Copa Galicia pois non fai máis que reforzar todo isto. Tendo estas dúas persoeiros, algunha anécdota seguro que tedes, así a bote pronto, que contar, que está acabando o tempo, algunha anécdota? Uf, da Copa Galicia, ah, sí, unha na final do Carballiño, que evidentemente, o que decía eu antes, non é o mesmo o pabillón o Pazo Universitario de Lugo co pabillón que había no Carballiño, non? No quecemento era un partido ás 12 da mañá, ás 12:30, daquelas a Televisión de Galicia sempre estaba presente, sempre apoiaba a Copa Galicia, era primordial os partidos de Copa Galicia na programación da tele, cando só había unha cadena, e era por a mañá, e na roda de quecemento, eu creo que era, eu non sei se estaba o Breogán ou o Bar, non me acordo no, tal. Romperon, unha canasta rompeu, e non había reposto. Entonces me acordo que alí entre todos, cunha silla e tal, intentando arranxar, e bueno, estuvemos parados unha hora, hora e pico, este pre-alleu, largando, non sabíamos, imagino que tonterías, como decíamos sempre, e durante hora e media, cunha imaxen alí, os xogadores sentados no banquiño e nós contando mil películas, mil batallas, e hasta que se arranxou alguén veu, foron buscar unha canasta non sei a donde, se a Ourense ou onde foi, e chegaron ca canasta, e por iso dicía eu, o que antes falaba tamén Julio e falaba máis xente, da importancia de que ahora evidentemente xa non é as instalacións, os pabillóns, non ten nada que ver como cuando empezou todo isto naqueles pabellóns que, bueno, daban para facer deportes daban ben, pero para xogar unha competición deste nivel non reunían as condicións. Obi, compi. Eu quédome ca de Sergio solo con un matiz. Menos mal que naquela época non había medidores de audiencia, porque senón esa hora de espera que estuvemos animando nosotros aí, estábamos despedidos da empresa. Quería que en Groba collera o inalámbrico, se desplazara hacia cara arriba. Señor Engroba, vamos, hacia arriba. <laughs> Sigamos subiendo filas, por favor. Más filas, e mentras vais chegando ao asunto de o adestrador con tres copas de Cinsei, quería facer unha lembranza a alguén moi importante que me gustaría que estuvera nesta mesa, pero é imposible, pero é a lembranza da Copa Galicia, a Arcadio Silvosa. Mándolle unha aperta moi grande. Arcadio. Es unha pregunta. Buenas tardes, señor Tinsí. Unha pregunta moi rápida, moi rápida, moi rápida. Sempre cuando funcione o inalámbrico, claro. Ex amigos, y aficionados de baloncesto, muchos años aquí en Galicia, en Lugo, con mi mujer que me manda y mi hija que ha crecido aquí y que no me hace falta esto. Y, Coach, la pregunta que quería ganó una copa, que quería facerte é somente unha. Ganó una copa. Con quen te quedas? Breogán? Con Breogán. Con Ourense. E dos con Ourense, creo. Me escoitas? Eh? Escoitasme a min? Gracias. Con quen te quedas? Con Breogán? Con Cop Ourense? Con Obradoiro ou coa túa estancia en Ferrol? Cal das catro equipos? Atlético de Madrid. Está Tito Díaz aquí, por exemplo, eh? Yo he pasado muchos años aquí y tengo muchos, el médico y muchos directivos y Suso Fernández, Tito, que yo había cortado Tito cuando yo venía aquí, y todavía me odia. Y creo que ha sido una experiencia de baloncesto para mí en Galicia que me ha dado mucho conocimiento de cómo se vive aquí y cómo se piensa aquí, y hay de aceptar que somos todos diferentes, pero somos todos iguales. Y con esto digo buenas noches y vamos a cenar. Muchas gracias. En Groba. En Groba, por favor. Poderías levarle o micrófono a Antonio Seral, se eres tan amável, que lle van facer aquí un par de preguntas rapidiñas. Seguro que o Billo ten ganas de preguntar. José, repite la pregunta. Repite la pregunta. Que seguro que o Billo ten ganas de preguntarche. Micro, micro, micro. Temos un problema que nesta dirección non se oye moi ben. Oídes bastante mellor nesa dirección porque os altavoces están. O problema é que está xordo. Vale, también e que este oído no va lo que tendría aquí. A don Antonio, bo, pouco que decirle de lo que me tuvo que aguantar a min cando era gerente do Breogán, que me empezaba a traballar en Radio Lugo e as veces que me pasaba pola tienda a preguntarlle por xogadores e por todo o tal. Eu lle preguntaría, cal foi, Antonio, de todos os contratos que negociache, o que recordas como el mayor dolor de cabeza que tuviste? Pois Winfred King. Por? Pois porque dudaba en venir aquí, no sabía si había televisión. Así tan claro. E o que mellor sabor de boca che quedou? O contrato que dixeche aquí coroné? Pois Roy. Jimmy. Jimmy. Jimmy Allen también, pero los dos Jimmys. Bueno, eu creo que está dito todo. Palabras maiores Winfred King, Jimmy Allen, Jimmy Wright, de ahí gestiones top. Sí. Moitas gracias, Ovidio. Gracias, Antón. E temos casi a carón del a Borja Pérez, unha persona totalmente esquecida na nosa cidade. Borja Pérez, que lembremos que o Breogán subiu nunha ocasión estando el xogando, non só o pai, senón o fillo. Borja. Sí, hola, buenas. Hola, Borja. Que tal, como vamos? Ben. Eu, ben. Eu estiven alí cando ascendemos, cando Kenny Green saltaba a pesar da perna. Eu sobre ti, acórdome, porque a min gústame a xente que batalla, non? Que pelexa, porque será que eu non teño ningunha, digamos, cualidade, entón gústame o mesmo, non? Pero logo intentei seguirche e xa non estabas. Entón eu che quería preguntar dúas cousas. A primeira é ese cambio, non, de estar nas pistas e de sentirte ídolo a de repente non estar nese mundo. Como foi, digamos, mentalmente para ti ese paso? E logo, e perdoa por sei que parece unha entrevista, e logo, se algunha vez neses anos diantes, pois se tiveches a morriña de volver atrás. Bueno, buenas noches, ante todo, buenas tardes. O sea, realmente nunca, no, mi paso de a exjugador, yo no sufrí ningún trauma. El baloncesto para mí siempre fue algo, es un poco lo decía Tito, vas paso a paso y bueno, yo pues tienes muchos temas personales adheridos y ves cosas que te gustan, cosas que no. Y como he tenido la suerte toda mi vida de poder hacer lo que me ha dado la gana, cuando me ha dado la gana, pues... Qué suerte. Sí, es así. Y pues mira, lo acepté con toda normalidad, vi un montón de cosas que nunca me gustaron, muchos intereses, gente que vendía sus principios, cambiaba sus principios por un puesto de trabajo. Xa. Y yo no soy así. Xa. Así que pues había que buscarse la vida de otra manera y oye, Exacto. Así seguimos y encantado. Lo has dicho muy bien, es una pelea continua, Sí. la vida, Exacto. no solo el baloncesto. Así que pues ya te digo, ahí seguimos, ¿eh? Muy ben. E xa pa ir rematando... Temos unha persoa, xa pa ir rematando, temos unha persoa que ten o brazo así, na cadeira, e que é un dos baluartes do baloncesto na nosa cidade do deporte, Xosé Manuel Rozas. Como te vai a vida, compañeiro? A vida vai moi ben. O que pasa que eu aquí non pinto nada porque eu, cando falades da xente que está aquí, moitos xogaron, eu traballei en deportes, pero cobraba por elo, eh? O sea que os demais que estaban por aquí, que dedicaban tempo de a súa familia, de seu traballo, lle costaba diñeiro, eu, en cambio, cobraba por facer ese traballo. E ademais me gustaba. Aproveitando que pasabas por aquí, cosa que me consta que sempre seguiche, bueno, todos os deportes en xeral, evidentemente, e o baloncesto en particular. Non sei se tes algunha lembranza, algún momento especialmente, vamos a poñernos no lado positivo, feliz como seguidor, non só do Breogán, sino do baloncesto en xeral, do baloncesto lucense, evidentemente. Véñenme recordos, os recordos malos, que é cando hai que estar cos equipos e cos xogadores. Pero, bueno, recordos de baloncesto teño que quedarme co recordo do equipo de miñas irmás, que é o Xuncas. Aquelas finales da Copa da Raíña, bueno, do Rei. <laughs> Tamén as finales de Liga, cando xogaban, quedaron subcampeonas dúas veces da Liga Femenina. Esos son os recordos mellores que teño do baloncesto. Moitas gracias. Entre nós hai moita xente de un baloncesto que hai que poñer máis en valor e poder volver a xogar en Europa cando se consiga plaza no campo. O baloncesto feminino, creo eu. En o caso do Xuncas temos algo aí pendiente que algún día. Ana Heredero. Veu de fora, saudamos, mentras tanto, a Covadonga Salgado, do primeiro equipo aquel estelar, a Neus, a Nieves Gozalo, a Carmiña Rozas, a Luis Mendaña, que está aí presente, faltaría máis, como non vai estar? O do diñeiro, como non vai estar? Mari Carmen Martínez, Rosario Sureda e Ana Heredero. Gracias, Ana. A pregunta é de o Cabaleiro, Sergio del Pobo. Que sea fácil e corta de contestar. Bueno, a verdad que facerlle unha pregunta a Ana Heredero a min é un embolado, eh? Me resulta un tanto difícil, no? Bueno, eu viña a Lugo encantado a retransmitir partidos, pero sobre todo do Xuncas, porque ademais era un grupo excepcional aquel Xuncas que vexo con Ana, con Nieves, con Cecilia, con Boni que vimos antes e tal. E aí conocín Ana, que despois tuvo a, bueno, enganchou con quien enganchou e tal. Ana, que foi o cando chegaches a Lugo, tú que viñas de Madrid, que sensación, cual foi a túa primeira sensación ao chegar a Lugo, enrolarte aquí no Xuncas e quedarte aquí, bueno, algún paso por Valencia e tal, a vivir en Lugo? Bueno, no fue fácil porque era la primera vez que yo salía de casa. Entonces, claro, yo jugaba con mis amigas a baloncesto en Alcalá, fuimos subiendo de categoría, lo que decían antes, te vas encontrando, te encuentras dentro, de pronto estás allí, en el sitio, en el momento indicado y en el sitio perfecto. Y entonces fueron a buscarme Víctor y Luis Mendaña, fueron a buscarme a Alcalá. Un día me llegaron a una cafetería y me dijeron que si quería venir para Lugo y me pusieron un folio en blanco para que firmara. <laughs> Y le dije, pero ¿cómo voy a hacer así? Dije, no te preocupes, que si quieres lo rompemos. Lo rompió, después lo rompió y me vine y estuve, la verdad que me encontré una familia cuando llegué. Yo no había salido nunca de casa y estuve con cuatro compañeras buenísimas en casa y con todas las demás que estabais siempre allí, o en una casa o en otra, estábamos siempre. Y para mí fue encontrar una segunda familia y un segundo sitio donde estar a gusto, y de ahí empecé ya no paré hasta que me jubilé, claro, del baloncesto. Gracias, Juanita. Imos rematar lembrando que a partir do próximo martes 21, todos estos gamberros, el está no banquillo polo de ahora, xa veremos. Paco, por outros temas, Paco Trigo estará tamén, Susana García e Darío Méndez, que non puderon vir no día de hoxe. Empezaremos un programa a nivel de televisión galega en XT Global, polo de agora, en redes sociais, que chámase O Noso Básquet, onde tocaremos todos os temas, xornada a xornada, de ACB, o Gini, o vídeo levo Breogán, Tito, non digo nada, a ver o que opina, a ver o que opina, non digo nada. Este cabaleiro leva o Leyma, Roberto Anidos. Eu vou levar todo. Vai falar co levar o Obradoiro, vou falar do Breogán. Foi a condición que puxo cando collín dixo: sí, levo a primeira federación, pero tamén levo o Breogán. Aínda que Tito poña así como mala cara. Susana leva... Esto xa o controlo eu, Tito, non te preocupes. Susana Esto leva queda da miña man. Decía que Susana leva parte do básquet femenino, que sí lle daremos o que merece no noso programa, e Darío Méndez a canteira da Federación Galega que tanto importa para que podamos chegar a que Tito e o resto de directores podan ter xogadores da nosa terriña. Gracias por estar aquí e imos rematar ca actuación da banda de música de Friol. Moitas gracias a todos e ata outra ocasión. E que mañá gane o mellor. Organización do acto, que suban todos os que foron homenaxeados para facer unha fotografía xunto á xente que lles deu as placas. Podeis subir un segundiño, este é o caso de Tito Díaz, de Suso Fernández, de Alfredo Pérez, Juan Corral, Víctor Varela. Va haber aquí unha foto de familia. Podeis subir, por favor, mentras están eles ensayando. Aquí arriba. Repito, Juan Corral. Juan Corral. Miguel Giao, Tito Díaz, por favor. Suso Fernández, por favor. Imos facer unha foto de familia con todos os que recibiron homenaxe no día de hoxe. E este acto ten que ter un peche propiamente da nosa terra, co himno de Galicia. Moi boa tarde e hasta a próxima.